Ence proxecta a construción da súa segunda factoría en Galicia. O concello escollido sería o das Pontes de García Rodríguez, na Coruña. Alí a pasteira instalaría unha planta de biocombustibles e papel tisú. A aposta e o compromiso de Ence por Galicia hoxe se ven a ver refrendado por esa decisión de analizar a viabilidade dun novo proxecto en Galicia. A recuperación, neste caso, de papel e cartón, que é o proxecto concreto que queren desenvolver, pois é unha oportunidade para Galicia para seguir impulsando un proxecto vinculado á economía circular. O investimento da empresa moveríase entre os 330 e os 350 millóns de euros e suporía a creación calculan de máis de 1000 empregos entre directos, indirectos e inducidos. Dende a Xunta explican que a nova planta complementaría a actividade da de Lourizán, en Pontevedra. Un proxecto que sería complementario á actividade que hoxe desenvolve en Lourizán, porque efectivamente permitiría a fabricación de biocombustibles e tamén de materiales orientados á fabricación de papel tisú, polo tanto, completar o ciclo da madeira, neste caso, coa produción de papel tisú. Conde recordou tamén o programa de 395 millóns de euros en investimentos que Ence presentou para a fábrica de Lourizán, sempre e cando poidan manterse na ría de Pontevedra. O agradecemento, como decía, pola aposta que sigue mantendo Ence pola súa ubicación en Lourizán. Creo que hai unha unidade de acción non só da empresa, da Xunta de Galicia, sino moi especialmente dos traballadores da industria auxiliar, da industria logística, de transporte, da propia autoridade portuaria de Marín, para que Ence poda continuar a súa actividade en Lourizán. En canto ao proxecto para as Pontes, a Xunta trasladou á empresa a súa máxima colaboración, confiando en que conten tamén co apoio do Goberno central a través dos fondos europeos.